estudiei desde os 3 anos, fixen desde os 3 anos hasta segundo de bacharelato en BCRA. Os meus amigos son todos de por aí. Bueno, de por aquí. É que ao final, os de Cervantes acaban estudando bacharelato en BCRA, acabámonos conocendo todos, polo fútbol, polas festas, teño amigos por toda a comarca, podese dicir. BCRA está moi ben para estudiar, a verdade, hostia, para estudiar e para o tema de actividades e tal, deportes, pois, quedan ao lado da casa. Pero, por exemplo, un día como hoxe, que non teño así, bueno, estou estudiando e tal, pero realmente preferiría estar en Bazalo ou en San Martín que aquí. Pero sí, para vir tomar algo, para estudiar, cando tengo que estudiar, bueno, mellor BCRA. Pero non sei, o día a día, a min gustame máis Cervantes, vaya, porque, non sei, gustame traballar, gustame estar por fora e estou moi cómodo. E a única salida que pode ter é emprendendo, porque é que non hai, como se dice, bueno, non hai empresas grandes, entonces ou montas algo pola túa conta, do que sea, ou traballas para o Concello, que é a empresa máis grande que hai no Concello, ou non hai outra cousa. Eu creo que os que se quedan aquí, que vexo eu, é porque emprenden, pero despois está o tema de que emprender é complicado, polo que dicen. Eu estou estudiando Enxeñería Agrícola e Forestal, unha salida podría ser algo así, pero non sei, a ver o que... A min claro que me gustaría, hostia, ter o meu negocio, tal, do que fora, pero... non sei, tamén necesito cartos, non sei. Eu o que teño así máis encamiñado é acabar a carreira e se atopo traballo nalgúnha empresa traballando como técnico, así ao principio e tal, curtíndome no sector, pois será o primeiro que faga. Despois xa, a ver, o problema desta comarca é que non hai industria. Non hai nada, absolutamente nada de industria. A empresa máis grande de BCRA, bueno, non vou dicir o nome, pero creo que é unha empresa así de construcción e tal, e creo que ten, non sei se 25, 30 traballadores como muchísimo. Non hai unha industria que genere nada. Ao mecanizarse a agricultura, o sector primario, claro, perdeu muchísimo empleo. Ese empleo ao mellor se creou na industria. Que pasa? Que a industria non está aquí. Entonces, se non hai un mínimo industrial, da agricultura non pode vivir todo o mundo. A poder ser que transformen o que se produce aquí. Entonces, iso é o que... Claro, dices tú, xente que viva por aí e que veña a traballar a BCRA. É que en BCRA hai bares, peluquerías e talleres, non hai outra cousa. Non hai nada máis. Se hai inversión industrial no que é a capital de comarca, se facilita o emprendemento no sector agrario, se melloran as comunicacións inalámbricas, o tema tal. Bueno, para manter un número poblacional como o que hai agora, ao mellor sí, ou un pelín menos. Pero é que senón, do turismo non se vive. Do turismo vive o cebreiro e pouco máis. Do turismo pode vivir unha aldea ou dúas ou algunha casiña rural, pero iso non vale para realmente para manter a población. Eu teño amigos e teño conocidos que estarían encantados de poder vivir aquí. O que pasa é que hai que arriesgarse. E arriesgarse, pois é difícil. Eu non sei se me arriesgarei ou non o día de mañá, pero é difícil. E despois, bueno, empezas a traballar por fora, acomódaste, non sei, despois, pois, eu vexo que a xente que queda, pois, é xente que está moi enamorada do sitio.